O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, visitou este martes as oficinas da Seguridade Social en Ourense, onde informou do impacto da revalorización das pensións que reciben cada mes preto de 700.000 galegos e galegas. A pensión media situouse o pasado mes de xaneiro en Galicia nos 1.068 euros, un dato que contrasta cos 1.025 que recibían de media en decembro. Incrementamos as pensións, a pensión de xubilación un 3,8%, de xeito tal que estamos falando de que este incremento supón uns 682,22 euros anuais, casi 50 euros mensuais, o cal, dende logo, é unha cifra que é importante. Casi un de cada 4 galegos estáse beneficiando directamente desta revalorización das pensións. Supón isto un esforzo para a Seguridade Social, este incremento das pensións, que supón ni máis ni menos que 475 millóns de euros ao ano. Un esforzo que é perfectamente sostible e que, ademais, como xa se dixo, vai a permitir non só facer frente a este incremento das pensións, senón tamén vai a permitir que a propia hucha das pensións por primeira vez este ano, é dicir, reciba ingresos. Estas subas responden ao incremento do IPC que fixou por lei o Goberno para a revalorización das pensións que perciben un de cada 4 galegos e que no caso da provincia de Ourense permitiu que esta pensión media de xubilación superase por primeira vez en xaneiro deste ano a barreira dos 1.000 euros.